Quero cravar o teu nome cunha navalla de lúa nos outros muros da noite. Nun pano cor de limón quero que vai o meu nome Iza non mastrón maior. Escribilo na area co tinteiro de alborada pra que o vexan as sereas. Se o teu nome naufragas ian saber a vainilla as augas dos sete mares con branco fío de escuma vou no bordar na bandeira dunha nau que sae pra Cuba. Pra Cuba non, meu amor, quero que vai o meu nome pra illa de corazón. Se o teu nome naufragas Ian saber a vainilla as augas dos sete mares. Se o teu nome naufragas ian saber a vainilla as augas dos sete Celebrouse a 20ª edición dos Premios Peña Novo, como ven sendo costume, no Castelo de Soutomaior, cunha ampla asistencia de público representativa de diversos sectores da sociedade. A presidencia do acto estivo composta polo Fiscal Superior de Galicia, o Secretario Xeral de Política Lingüística, o Secretario da Real Academia Galega, a Deputada Provincial de Cultura da Deputación de Pontevedra, unha vicerreitora da Universidade de Santiago de Compostela, o alcalde de Soutomaior e o presidente da Fundación. A música do grupo A Cada Canto creou un ambiente emotivo e intimista que foi do agrado do auditorio, que ratificou as repetidas actuacións cos seus aplausos. Dona Carme Vaquero, secretaria da Fundación Lois Peñanovo, deu a benvida a todos os asistentes e enmarcou as liñas de actuación que motivan a cotío o traballo da Fundación. Afirmábamos que Galicia sería máis galega cando sectores diversos da sociedade lle endosasen a plana aqueles outros nos que se marxinou secularmente a nosa lingua. Dicíamolo entón, e repetímolo hoxe, que a lingua galega precisa da creación literaria, pero tamén da prosa das traballadores e dos traballadores públicos, da didáctica e dialéctica dos ensinantes, da investigación dos científicos, da linguaxe xurídica, para que no noso idioma se redacten expedientes administrativos, xudiciais, protocolos notariais, para que se escriban tratados de índole científica, para as interrelacións profesionais, porque unha lingua non se normaliza únicamente co relato literario culto, ten moitas outras aristas. Boa mostra do que lles estou a dicir
Son os galardoados destas 20 edicións. Notarios, xuíces, policías, persoal administrativo, programas informáticos, servicios de normalización lingüística, colexios profesionais, médicos, concellos, todos protagonistas de excepción que fixeron posible que a presenza do noso idioma sexa cada día maior en diferentes ámbitos do país. Tamén neste tempo, a Fundación Lois Peñanovo, xunto con outros colectivos, foi tecendo a transversalidade do discurso da política lingüística na economía, na xudicatura e no dereito, no consumo ou na sanidade. Todo baixo o rubro común de galeguizar Galicia. O presidente da Fundación, don Xosé González Martínez, iniciou a quenda de intervencións con alusións ás dificultades que ten a lingua na cotidianidade e tamén aquelas outras derivadas da falta de pedagogía social para aplicalas. Durante estes últimos 20 anos, hai que dicilo tamén, a sociedade galega mudou moitísimo. A decrúa demográfica baleirou a nosa antropoloxía, deixando as familias sen referentes culturais e lingüísticos. O crecemento desmesurado das cidades a costa do abandono das nosas vilas e cidades do interior tamén afectou a nosa maneira de sermos, fracturando os elos da nosa milenaria tradición. Ese baleirado do rural en aglomeracións urbás determinou a perda da identidade e de valores culturais, sen que as políticas culturais dos grandes concellos tomasen as rendas e artellasen estrategias para a transmisión da nosa lingua noutros espazos sociais e, fundamentalmente, na xente moza. Non é cousa de facermos aquí un relatorio polo miúdo de todos os erros que se levan cometidos nestes últimos 20 anos, pero algún haberá que comentar en voz alta. Porque tampouco o vitimismo e o laio sistemático tan enraizados nos movimentos sociais axudaron a crear unha sociedade civil, vizosa e creativa. Non se pertrechou o galeguismo o corpo social do país, non se pertrechou de galeguismo o corpo social do país que quedou indefenso perante os devastadores efectos da globalización que está a producir estragos ben evidentes na nosa personalidade. Ese medo contagioso a sermos moi galegos fronte aos demais, non vai a ser o demo, que non é outra cousa que o remol da servidume histórica gravada a lume nos nosos xenes. Todo noso parecenos vulgar e todo o alleo semella distinguido e superior. Que lonxe estamos dos exemplos que nos están a dar outros povos na defensa da súa identidade. É tempo de rearme cultural. Hai que modificar os métodos empregados de agora se non queremos perder o tren do futuro. Vivimos tempos de grandes mudanzas e iso obriga a sermos máis creativos, integradores e ambiciosos, movendo os marcos das lindes para chegarmos a todos os sectores sociais do país. Deu lectura á acta de concesión dos premios dona Celia Soto Espiña, membro do xurado. Reunidos na pousada de Soutomaior o día 29 de maio de 2014, ás 12 horas, os membros do xurado dos premios Peñanovo, que na súa 20 edición estivo composto por don José María Barja Pérez, catedrático de Matemáticas e ex-rector da Universidade da Coruña, que actuou como presidente, dona Inma López Silva, doutora en Filoloxía Galega e escritora, don Claudio González Pérez, etnógrafo e escritor premiado na edición do ano pasado, 2013, esta servidora, responsable de Servicios Lingüísticos, como acaba de decir Carmen, e de don Luís García Mañá, comisario principal do Corpo Nacional de Policía e escritor que actuaron como vogais, e dona Carmen Pérez Vaquero, secretaria da Fundación Lois Peñanovo, que actuou de secretaria do xurado. Logo de deliberaren sobre as propostas presentadas, acordan conceder os premios deste ano a don Jorge Mira Pérez, catedrático de Física Aplicada da Universidade de Santiago de Compostela,
polo compromiso persoal desde hai anos xa que exerce coa incorporación da lingua galega na docencia universitaria nunha especialidade científica na que non abundan exemplos. Polo seu constante traballo de divulgación científica en galego poñendo a ciencia ao alcance de todos, conseguindo un perfecto equilibrio entre o que semella só apto para uns poucos. Polo esforzo que supón o mantemento do programa Conciencia, que acerca figuras de renome internacional á sociedade, así como polo traballo de divulgación que fai a través fundamentalmente dos medios de comunicación, sempre en galego. Considera o xurado que ninguén como a él logrou achegar a ciencia a xente non experta, sendo un exemplo a seguir dentro da comunidade universitaria. O Colexio Oficial de Traballo Social de Galicia, entidade que representa a un amplo colectivo profesional en Galicia que traballa co tío procurando a equidade e a igualdade social, sendo en numerosas ocasións o enlace coas persoas máis desfavorecidas e vulnerables da sociedade. Pola aposta que desde hai anos fixo na utilización do galego como única lingua vehicular do colexio, que usa nas comunicacións tanto internas como externas que se trasladan á sociedade, así como tamén na organización e no desenvolvemento da formación continua entre os colexiados, o que provoca unha grande dinamización entre o amplo colectivo que representa. Considera o xurado que co seu exemplo, se amplía o abano de sectores que empregan a lingua, supoñendo un gran acicate impulsor do galego na sociedade. A dona Dalida do Pazo Blanco, maxistrada no xulgado do Social número 3 de Lugo, pola súa traxectoria persoal de compromiso permanente coa defensa da lingua galega no eido xudicial desde o mesmo momento no que entrou a formar parte da carreira xurisdiccional. Pola traxectoria impecable do seu traballo, no que destaca como especialista en Dereito Civil Galego, así como unha interesante produción científica en cuestións de dereito de familia e de xénero e non discriminación. Considera o xurado que o seu exemplo, a pesar da súa xuventude, é importantísimo e necesario nun sector tan desgaleguizado como o xurídico, que necesita de constantes apoios. A louba dos premiados correu a cargo do catedrático da Universidade de Coruña e ex-reitor, don José María Pérez Barja, que fixo un repaso polos méritos de cada un dos homenaxeados. Referireime en primeiro lugar ao profesor doutor Jorge Mira Pérez. Catedrático de electromagnetismo e a día de hoxe director do Departamento de Física Aplicada, é unha figura moi coñecida por a súa tarefa de divulgación da ciencia sempre nas fronteiras das ciencias e das tecnoloxías. E sempre en galego. Declarábase galego falante nado nunha vila da Costa da Morte, Baio concretamente, na campaña En galego tamén se fai ciencia, promovida pola Comisión Interuniversitaria de Política Lingüística alá polo 2010. A súa importancia mediática como colaborador científico en televisión, radio e prensa é verdadeiramente ampla. E precisase unha visión holística para que a labor divulgadora teña alcance e penetración. A súa capacidade de conectar cos máis xóvenes é unha marca de un valioso e útil divulgador. Director do Premio Fonseca de Divulgación Científica ao amparo do programa Conciencia, paseou por Galicia a grandes científicos. É paradigmático que xusto un deles, Stephen Hawking, non ten apuro de aparecer na serie televisiva dunha chea de científicos frikis que hoxe é moi popular entre a xente xoven. Lemos estes días que Marvin Minsky, considerado o pai da inteligencia artificial, presume de haberlle suxerido en 1968 a Stanley Kubrick melloras no aspecto do supercomputador HAL da película 2001, Unha odisea do espazo, pero non explica que non foi quen de prever a disminución do tamaño dos ordenadores grazas aos avances en electromagnetismos e materiais que permitiron un brutal incremento da capacidade de almacenamento e proceso. Iso é un exemplo dos riscos de expoñer os avances científicos mentras a vertixinosa velocidade avanzan os coñecementos e súas aplicacións tecnolóxicas.
A defensa do noso idioma na súa actividade docente, divulgativa e profesional e o seu compromiso persoal a favor da nosa lingua nas múltiples accións culturales e científicas que organiza son razóns dabondo para engadirlle este premio aos que xa recibiu ao Dr. Mira. O Colexio Oficial de Traballo Social de Galicia é unha entidade que representa un amplio colectivo profesional en Galicia que traballa cotidianamente para a procura, como xa decía o acta, da equidade e a igualdade social, sendo en numerosas ocasións o enlace coas persoas máis desfavorecidas e vulnerables da sociedade. Unha profesión merecedora de recoñecemento polo seu labor, que fala o idioma nai da cidadanía, das persoas dependentes, das persoas excluídas, de moitos colectivos desfavorecidos. Percibimos todos que unha das características da situación económica actual é o fomento da desigualdade. Incluso aprendemos un nome, Thomas Piketty, o dun economista francés que publicou un grosso libro co provocador título O capital no século XXI. Asegura que durante o período 1993-2000, a época Clinton, o 45% da riqueza creada en Estados Unidos foi a parar a 1% da población. Unha porcentaxe que subiu durante o período 2001-2008, era Bush, ao 65%, alcanzando o 95% desde entón, era Obama. Según un estudo de Oxfam Intermón, España é o país europeo con máis desigualdades e sitúase só por detrás de Letonia. Constata que os 20 españois máis ricos acumulan unha fortuna equivalente á renda das 20% das persoas máis pobres e que se a tendencia continúa para o ano 2025, o 20% dos españois máis ricos poderían gañar de media 18 veces máis que o 20% máis pobre. Engadamos outro dato. Segundo o Instituto Galego de Estatística, a población de máis de 65 anos na comunidade galega está no 93,1% e chegará ao 26,9% dentro de 10 anos. Por certo, a poboación máis envellecida é a de Pontevedra, con un 29,6% de 65 ou máis anos, e unha provisión de ascender a 32,5% en 2023. Esta evolución das sociedades implica novos retos para o traballo social na planificación de políticas sociais, polo surximento de novos procesos de exclusión social, violencia, repuntes na pobreza, novas necesidades sociais que requiren en innovación profesional e académica desde un enfoque inclusivo dentro da sociedade de información e coñecemento. O Colexio Oficial de Traballo Social de Galicia apostou, fai anos, pola utilización do galego como lingua vehicular do colexio, que usa nas comunicacións, tanto internas como externas, así como na organización e no desenvolvemento da formación continua dos colexiados. Co seu exemplo, como dicíamos no acta, amplíase o abanico de sectores que utilizan a lingua, supoñendo un gran acicate impulsor do galego na sociedade. A magistrada Dalila do Pazo Branco é unha xuíz que exerciu a xurisdicción en Cangas do Morrazo, Vigo, Amposta, Tarragona, Caldes de Reis e xa como a categoría de magistrada en Santa Coloma de Gramenet, en Barcelona, e actualmente en Lugo. Especialista en Dereito Civil de Galicia, destacan as súas numerosísimas publicacións na revista xurídica galega, en materia de dereito a familia e de sucesións, así como en estudios transversais sobre igualdade de xénero e non discriminación e tamén sobre dereitos lingüísticos. Lendo o Real Decreto 2009, no cal é promovida a magistrada, decateme que formaba parte do 80% feminino desa promoción, un dato que é coherente con a absoluta mayoritaria presencia femenina nas aulas de dereito desde fai varias décadas, pero que non se visualiza aínda na cúpula xudicial. Como membro fundador da Irmandade Xurídica Galega, traballa para conseguir que a oficialidade lingüística do galego sexa unha opción real no campo da administración da xusticia e no tráfico xurídico do noso país e que se garanta o seu uso normal de acordo coa realidade social. Non debería volver a ocurrir aquel diálogo do xuiz cunha vendedora do peixe do muro. E el navajazo foi na reyerta,
Non, señor, foi un pouco máis arriba. A lingua e a lóxica son as ferramentas básicas do dereito, según recorda a cita de Jeremy Bentham, pai do utilitarismo. Ti, lóxica, nada guardiá do templo da ciencia, vítima de caprichosos destinos, condenada a ser droga de pedantes, ti, ven en axuda do teu señor, a lóxica. Perdón, a lei. A lei, eu sou profesor de lóxica, a lei dedicoulle Dalila do Pazo o seu traballo como magistrada, desenvolto sempre en galego, implicada ata co catalán nas súas dúas estadías en Cataluña, e a toda a súa obra científica publicada nel, sinal inequívoco do seu compromiso coa lingua e a intención de vivir con normalidade en galego. Iso é o que este premio ven recoñecer. Don Enrique Monteagudo Romero, secretario da Real Academia Galega, marcou o seu discurso na defensa da identidade galega. Véndonos aquí, abrigados detrás dos muros deste castelo, podemos pensar un pouquiño no que significa a nosa identidade afincada no tempo, afincada na terra, é unha identidade forte que resiste o paso do tempo, pero vendo tamén as persoas, os colectivos que se recoñecen hoxe, vemos tamén que a nosa identidade non pode ser unha identidade pechada, non vimos aquí para agocharnos detrás destes muros, senón que temos que espallar a nosa identidade, abrir camiños, convocar a xentes, buscar a diversidade de aportacións, e esta eu creo que é unha das características que distingue desde sempre a este premio da Fundación Lois Peñanovo. Esta busca de referentes sociais nos distintos ámbitos de actividade, de persoas, de colectivos que na súa actividade profesional diaria, non o día da festa extraordinario, que tamén está ben, pero na vida do traballo de todos os días, en tarefas moi diversas, están poñendo o seu granciño de area pola defensa da nosa identidade. Demais do secretario xeral de Política Lingüística, recibiu o premio o catedrático don Jorge Mira Pérez. Cando a secretaria do xurado, dona Carme Vaquero, me comunicou a concesión deste premio, o primeiro que fixen foi situalo en 3 coordenadas. A primeira, a cantidade de edicións que leva, 20 anos. 20 anos nos que acumulou un palmarés nos que brillan os nomes de persoas moi destacadas, as que hoxe se suman Dalila do Pazo Branco, e o Colexio Oficial de Traballadoras e Traballadores Sociais de Galicia, os que felicito. Xa se sabe que o prestixio dun premio é proporcional ao prestixio dos seus premiados. A segunda coordenada son os alicerces que sosteñen o premio. A memoria de Lois Peñanovo, un funcionario que intentou reforzar a presenza do galego no país, unha fundación que, co seu nome, honra a súa memoria e intenta que o noso idioma se consolide nas administracións públicas, na vida institucional de Galicia e na sociedade en xeral. E a terceira coordenada, pois dixen antes que o poderío do premio se ve no seu palmarés, pero fíxense no xurado. Nada máis e nada menos que un ex-reitor e matemático. 2 destacados escritores, Inma está por ali pola esquina, e o señor comisario está aquí no principio, un coñecido etnógrafo e unha persoa con mando en praza pois no eido da normalización lingüística. Eu só direi que son un veciño da Vila de Baio, na Costa da Morte, unha zona con bastante predominio dos monolingos en galego. Na miña nenez pensaba que toda Galicia sería igual, pero pronto puiden comprobar que non era así. Sobre todo agora, cando a miña trayectoria investigadora me levou a estudar dende unha perspectiva físico-matemática, como funciona a elección do idioma nun país con 2 opcións, como nos ocorre aquí co galego e co castelán. No ano 2004 tiven unha idea feliz para estudar este problema, e dela saíron unhas ecuacións que reproducen dun xeito sorprendente como cambiou ao longo da historia o número de falantes de galego e castelán. Un traballo no que me axudaron investigadores intelixentes cos que é unha honra traballar e aos que dou as grazas. Esta visión do problema, que supón a análise do conflito lingüístico dende un paradigma científico distinto dos anteriores, deu como resultado conclusións que apoian as de algúns investigadores do eido das humanidades. Pero tamén permitiu estimar certas ideas dun xeito cuantitativo
con números concretos. A primeira é que o prestixio da lingua galega, percibido polos propios galegos, é inferior ao da lingua castelá. É dicir, a día de hoxe, nun promedio global sobre a ciudadanía de Galicia, a xente outorga maiores posibilidades de ascenso social e económico ao castelán. Por poñelo graficamente, nun hipotético reparto dun pastel de prestixio, o 45% levaría o galego e o 55% o castelán. Ao mellor isto pode resultarlle sorprendente, pero pensen que o cálculo abrangue as 2.800.000 persoas censadas como galegas e entre elas hai sensibilidades de todo tipo. A segunda idea, derivada da anterior, é que este modelo matemático tamén permite facer estimacións de como será o noso futuro lingüístico. E esa estimación parece descartar a hipótese da morte da lingua a medio prazo, sempre coa lógica cautela. Ou seja, que o galego non desaparecerá, pero que ninguén dubide que está sometido á ameaza constante. Correspóndenos a todos contribuir a sostelo, dende accións exemplares como as desenvolvidas pola Fundación Peñanovo ou a Alianza Galizar-Galicia, ata o traballo da Administración e, sobre todo, coas achegas individuais de cada un de nós no noso espazo de influencia, no que cada un teremos o noso enfoque. O meu enfoque foise modulando tras varios anos de exposición pública nos medios de comunicación. De partida, o sentido común xa me indicou que ás veces non é bo actuar ás bravas, porque ese vello principio de que cada acción xera unha reacción non goberna só a física, senón tamén as vontades humanas. Intento tender a man para gañar novos espazos de falantes, que é posible. Vou expoñer, ademais, dous exemplos moi recentes. O día que se fixo público este galardón, entroume polo correo electrónico da Universidade a seguinte mensaxe dunha señora que non coñezo. Muchas felicidades. É, sin duda, un merecido premio. De hecho, soy un ejemplo de como consigues que se lea ciencia en gallego. A semana anterior, impartindo unha charla na Coruña ante un auditorio que, digamos, respondía ao patrón lingüístico estándar desa cidade, supoño que todo o mundo me entende o que quero dicir, unha señora acercouse e me díxome: a mí estas conferencias donde se habla gallego nunca me gustaron, pero aí me hiciste cambiar de opinión. Bueno, logo, xa se sabe que o raneiro faise grao a grao e cunha estrategia variable. Nos últimos tempos comprobo sorprendido como nenos pequenos con pais absolutamente monolingües en galego acaban arrancando a falar en castelán. E, indagando un pouco, descubrín, preocupado, que a culpa é de Pocoyo e dunha porca chamada Peppa Pig, que saen na canle infantil de Televisión Española. Nestas casuísticas é onde se mide a fortaleza de cada lingua. Para compensar a influencia desa porca, que non ten ningunha culpa, a pobre, quizáis habría que pensar en darlle de comer a aquel porco bravo do Xabarín Club da Tío Vegá, que tanto fixo pola normalización do galego. Se o Xabarín fose de verdade, igual tería sido un bo candidato ao Premio Peñanovo no seu momento. O que pasa que é moi grande, que o vino está nos pasillos da Tío Vegá e mide como 2,5 metros, e aquí non cabería na silla. Non perdamos de vista os novos mundos da internet. Nas estatísticas de uso na rede, as linguas máis relevantes son o inglés, co 56% das páxinas, seguido de alemán, ruso, xaponés, castelán no quinto posto, co 4,7%, francés, chinés e portugués no oitavo posto, con 2,3%. O galego, con 0,008%, está no posto 48, detrás do albanés e do mongol, e diante do sami, que se fala no norte de Escandinavia. Haiche moita leira que sachar neste eido, pero o traballo compensa, porque adoita dar bo froito. Como exemplo, contolles que cando pusemos en marcha o programa Cifras e Letras na Tío Vegá, hai 8 anos e medio, o programa case se nos veu abaixo pola falla de bases de datos informatizadas de palabras, cusos ocos, por certo, o noso programa axudou a completar. Afortunadamente, este problema a día de hoxe xa non tería sido tal grazas ao titánico esforzo desenvolvido pola Real Academia Galega. E dende aquí, as miñas grazas a varios académicos que vin tanto por aquí como por aí polo medio. Ferro está aí emitido por detrás, que o vin antes.
Por certo, nese programa, no programa Cifras e Letras, atopei o espazo óptimo para fabricar un personaxe que dese renda solta a miña teima pola conquista de certos mínimos de corrección gramatical, establecendo unha dinámica de corrección dentro do programa en vivo, meténdonos uns cos outros para corrixírmonos mutuamente. O único caso na grella da TVG que eu saiba. É que cada un ten as súas manías e a min doenme os oídos cada vez que escoito tempos compostos. Eses había feito, había dito, que non existen en galego, ou cada vez que escoito o pronome átono colocado diante do verbo. Cousas como eu che digo que vai chover, en vez de eu digoche que vai chover, ou se supón que, en vez de supónse que, ollo, sempre cando a frase non sexa subordinada ou de negación, que nese caso, vai antes, aproveitamos para facer o que está aquí a señora normalizadora dando máis lata. Pero o programa en vivo axuda, porque eu digo, Paquiño, digo, fala ben. Entón, eso non se corta, emítese así, porque eu, cando o fixen a primeira vez, dicen, non o cortemos, que isto dalle vida ao programa, non? Non creo que facer isto sea ser un repugnante, como se di na miña terra. Trátase dun proceso colectivo, no que todos damos e recibimos, para practicarmos entre todos un galego mellor, que diso se trata. Agora que estou vendo ali ao fondo a Xosé María Lema Suárez, lembro que un día dixen, é convinte facer isto. Ela acercouseme discretamente e díxome, mira, Jorgiño, nin con 20 nin con 30. En galego dice conveniente. Agradezoche moito detalle, Xosé María, porque dende aquela ese é un erro menos que cometo e luzo máis cando estou falando aquí en público. Vou rematando xa que malongo. Miña nai, que está tamén aí atrás, sempre me avisou que a elegancia e a estética dunha persoa non van só na roupa que viste, senón tamén na riqueza e uso do idioma que lla propio. E desa elegancia a lingua galega vai sobrada. Como dicía Cunqueiro, debemos querer que a fala galega dure e continúe, porque a duración da fala é a única posibilidade de que nós duremos como pobo. Todos queremos que ao lado da patria que son a terra e os mortos, haxa esta outra patria que é a fala nosa. Aínda que non cheguemos ao nivel de Cunqueiro, sempre podemos aspirar a selo, ou polo menos a seguilo, cada un dentro das nosas posibilidades, de xeito que, se de nós algún día, despois de mortos, se quisese facer un eloxio, e estivésemos dando erva na terra nosa, podería dicir a nosa lápida, e aquí xace alguén que co seu falar fixo que Galicia durase 1000 primaveras máis. A presidenta do Colexio Oficial de Traballo Social de Galicia, dona Marta Capear Souteiro, recolleu o premio de mans do alcalde do Concello de Soutomaior. Para min, en representación do Colexio Oficial de Traballo Social de Galicia, é todo un honor estar aquí esta tarde recibindo este galardón, aínda que o premio verdadeiro debería de ser para a Fundación Lois Peñanovo, por adicar esforzos en unha actividade que nunha sociedade normalizada e xusta non deberíamos ter que facer, xa que o normal é non ter que colaborar na normalización da propia lingua. Amigas e amigos, sentímonos moi halagados ao recibirnos este premio a nosa entidade, o Colexio de Traballo Social de Galicia, que non ten feito outra cousa no seu percorrer que coidar da lingua da única forma que coñecemos, usándoa con normalidade na nosa actividade cotiá e institucional, nos nosos procedementos, nas nosas publicacións, na nosa formación. O Colexio de Traballo Social, antiga Asociación Galega de Asistentes Sociais, tense convertido ao longo da súa historia nun instrumento de comunicación, de información e de prestación de servizos tanto para as nosas e os nosos profesionais como para a cidadanía. O noso compromiso ao desenvolvemento do estado do benestar foi unha constante nos últimos 40 anos. Estivemos en todos os intres importantes da xeración das políticas sociais, tanto a nivel legislativo como na implantación dos servizos e na creación da rede pública de servizos sociais, contribuindo con noso grao de area a facer deste un mundo mellor, e pululando por termos na nosa comunidade unha cidadanía empoderada e con capacidade de seu para enfrontarse á súa vida.
as traballadoras sociais somos a porta de entrada ao sistema público dos servizos sociais. Unha porta polo que cada vez entra máis e máis xente, en a que cada vez hai menos saída ante a ausencia de recursos para eles, para poder vivir e desenvolverse con dignidade. Queremos aproveitar este foro que se nos brinda para defender e promocionar o galego, para facer tamén unha defensa do estado de benestar, da xustiza redistributiva e a equidade e a paz social. Na tesitura actual debemos reivindicar que non sexan os cidadáns os que paguen esta crise, e menos aínda aqueles que están máis necesitados. Estamos na volta a unha sociedade estamental que tamén ambienta este precioso entorno que nos leva a tempos de Pedro Madruga e as revoltas irmandiñas, unha sociedade fragmentada e dividida socialmente na que visualizamos cada vez máis difuminadas as clases medias, certamente cada vez máis empobrecidas, en a que os servizos de atención ás persoas e os servizos de inclusión están sendo cambiados por galas benéficas e moitas veces por telemendicidade. Cuestións como a aprobación da Lei de Racionalización da Administración Local, a demolición controlada do sistema de atención á dependencia ou a ineficacia á hora de atender as familias en situación de pobreza e exclusión fan desta unha sociedade injusta, cruel e contribúen de xeito definitivo á ruptura da paz social. Como Colexio de Traballo Social, inspirados novamente, debeuno de poñer de moda o novo rei, o recén estrenado rei, inspirados en Álvaro Cunqueiro, só nos queda pedir que cando nós non esteamos, aínda queden 1000 primaveras máis para a lingua, 1000 primaveras máis tamén para os servizos sociais públicos, 1000 primaveras máis para podermos seguir practicando a solidariedade e a atención á cidadanía con fin de promover nela o cambio social, a solución dos problemas e relacións e acadar que como sociedade sigamos crendo nos dereitos humanos e na xustiza social como piares fundamentais da nosa sociedade. Amigos e amigos, nada máis, e, como ben anticipou Castelao, no seu alba de gloria, que a fogueira do espírito siga quentando as vosas vidas e que a fogueira do lume nunca deixe de quentar os vosos fogares. O fiscal superior de Galicia fixo entrega do premio á magistrada dona Dalila do Pazo Blanco. Galiza ten casualmente unha lingua propia e nós traballamos nesa lingua propia, o cal sería algo absolutamente normal, nada particular, non? Se existe un premio é porque iso é pouco habitual, porque iso non é normal porque este non é un país normal. Non é un país normal fundamentalmente porque o galego mantén unha situación de discriminación aínda respecto do castelán. Existe unha situación de cooficialidade que en moitas ocasións é unha situación de cooficialidade moi ficticia. Sí que é importante destacar que, aínda que esa situación de discriminación se mantén ao longo da historia, actualmente ven condicionada por unha serie de factores entre os que se incluye a existencia de administracións públicas, algunhas das cales aquí presentes, que incumpren de forma sistemática a obriga de eliminar todos os obstáculos que impiden que o galego teña unha situación de igualdade respecto do castelán. E iso sí que é importante dicilo porque é unha obriga constitucional, unha obriga estatutaria e unha obriga legal desas administracións públicas. En materia de xustiza, por exemplo, só entre 3 e 5% das sentenzas se fan en galego. Pero non só son as sentenzas, en toda a administración xenéranse unha serie de documentos. Na administración de xustiza son inxentes a cantidade e se fai a través dun programa informático. Ese programa informático en Galiza só está en castelán. Isto non ocurre nin en Cataluña nin en Euskadi, que teñen un programa informático que funciona en catalán e en euskera. En Galiza non é así. E non é así porque o goberno autonómico galego
que quen ten a obriga de fornecer a Administración de Xustiza dos medios materiais que lle permitan funcionar en galego, simplemente non o fai. Hai uns 10-11 anos que levo escoitando que si se vai crear un programa informático en galego na Administración de Xustiza, e digo 10-11 anos porque o tempo que levo traballando nisto. Que leva 20 anos, leva escoitando iso 20 anos, e que leva 30 anos, pois leva escoitando mesmo dende hai 30 anos. De todas formas, xa para rematar, tampouco quero que quere unha sensación de derrotismo, que eu son do Morrazo, e do Morrazo non somos derrotistas, polo menos. Fundamentalmente, eso que igual hai xente do Morrazo, estamos mellor que antes. Imos a mellor, creo eu, non? A veces, na pervivencia da lingua, que é o que nos fai pervivir en gran medida como pobo, sen a lingua seguiremos vivindo, pero seremos diferentes do que somos, non seremos nos mesmos, non? Pois nesta loita de pervivencia da lingua, a veces temos a sensación de ser David contra Goliat, non? Pero iso non é certo, porque non somos un David, somos moitos David, non? Hai un poema que me gusta moito, quero lembrar que é de Aresti, non estou segura, Nire Aitaren Echea, defenderei a casa do meu pai, na que un home fala da loita dun pobo para defender a casa do seu pai, non? E ao final a ruína pode ser total, pero o que importa é o camino, o punto de chegada, non? Que a casa do pai permanezca en pé, non? E a nosa casa permanecerá en pé. Seguiremos adiante, iso seguro, isto ten que pervivir, porque ademais é unha labor colectiva, unha labor do conxunto de todos nós. Sempre hai un amigo que hai unha frase que lle gusta moito, que me gustaría recordar agora. Nos fundamentalmente non imos perder esta batalla da supervivencia como pobo, non? E non a imos perder, aínda a pesar de que eles crean que a imos perder. Seguramente vivirán felices pensando que a imos perder, pero non vai ser así, porque venceremos nós, non eles, venceremos nós. A deputada provincial de Cultura, dona Ana Isabel Vázquez Reboredo, suliñou o apoio institucional á defensa da lingua e da cultura do país. O galego é o noso patrimonio e o galego somos todos nós. A Deputación de Pontevedra é consciente e defensora de todo isto, e non só desenvolve toda a súa actividade na nosa lingua, senón que atesoura no seu Museo Provincial ou no seu Servicio de Patrimonio Documental e Bibliográfico boa parte da documentación imprescindible da súa historia e do seu presente. Felicidades, pois, a todos por levar á práctica, unha vez máis, a maravillosa máxima dos franciscanos: non fagas o que eu digo, fai o que eu fago, falar galego. Don Valentín García Gómez, secretario xeral de Política Lingüística, insistiu na necesidade de seguir no proceso regaleguizador de Galicia, indicando que boa proba disto son os premiados desta edición. Que o idioma é unha cousa de todos e de todas, que temos que proclamalo, temos que promovelo e temos que utilizalo nos máis diversos ámbitos. Galicia foi sempre unha terra de poetas, de ilustres literatos, e a nosa tradición literaria é unha das grandes honras, é un dos buques insignia que temos da nosa cultura e da nosa lingua. Pero unha lingua, para ser normal, ten que estar estendida polo conxunto da súa sociedade. E iniciativas como esta, como o Lois Peñanovo, lembranos que un ano máis, e despois de 20, e despois de máis de 60 premiados, que pode haber un físico que se chama Jorge Mira, que ten unha tremenda capacidade de comunicación, e unha tremenda capacidade para poñer en valor calquera cousa que lle cae nas mans, que aínda por riba é de baio, aínda por riba ten un galego como lingua materna, que nos ilumina dende calquera medio de comunicación ou dende calquera palestra universitaria que imparta. O galego ten a grandeza de que un colexio oficial como o de traballo social que está máis próximo que ninguén á xente e ás persoas, sobre todo as que máis o necesitan.
son ser capaces de proxectar a nosa lingua asociada a un valor dos máis grandes que ten o ser humano, que é o de solidaridade, o de traballo compartido, o de facer tribu para entre todos sacar algunha iniciativa adiante. Ou tamén ten a grandeza, o a carón dun castelo tan poderoso como este de Pedro Madruga, que cos seus muros nos recordan o antigo e rexo que é o noso povo, de que ámbitos que históricamente non foron tan negados como a da xustiza estean empezando a abrirse, estea a nosa lingua empezando a ser empregada, como digo, nun ámbito tan hermético, grazas a iniciativas como a de Dalila, que hoxe recibe este premio. Magistradas, fiscais, todo tipo de operadores xurídicos son cada vez máis receptivos a utilizar a nosa lingua. Boa mostra delo é ao funcionamento da Irmandade Xurídica Galega que nos congrega cada pouco para incorporar novos membros. E todo hilo, xa para rematar, revestido co traballo constante, permanente da xente da Fundación Lois Peñanovo. Son 20 anos non é pouco. Como dixen antes, son máis de 60 premiados, é unha traxectoria impecable de poñer en valor, de dar prestixio a un idioma que herdamos dende os tempos deste castelo que hoxe nos acolle. É que as institucións, as administracións públicas non podemos máis que apoiar, estar detrás. Sabemos que os tempos non son doados, sabemos que os tempos non son mellores, pero son moito mellores que os tempos de Pedro Madruga, son moito mellores que a xente que tivo que construir este castelo. Esa traxectoria levarános a, como decía antes Enrique Monteagudo, a que a ter a certeza de que ao final do túnel hai luz. É claro que hai luz, temos que camiñar cara a ela, non vai ser un camiño doado, non vai ser un camiño de rosas, non vai ser un camiño fácil, ese camiño non está rematado, pero o feito de que hoxe esteamos todos aquí, despois de 20 anos e por 20 anos máis, nun contexto tan fermoso, nunha irmandade tan agarimosa, escoitando unha música tan preciosa como é a da Cada Canto, nos leve a crer que sempre hai futuro, sempre hai esperanza, e nunha lingua xa centenaria que se proxecta hoxe en día á física, aos colexios profesionais, á xustiza, pero tamén a que ser celebrada en todo o mundo, en todos os ámbitos máis diversos que hoxe ten presenza e cáianos na tiña. Non podemos perder esta idea, non podemos perder este norte, porque é o noso rumbo, é o noso traballo, e que non vai ser posible facelo sen a colaboración de todos e de todas. Ninguna lingua é posible, ninguna lingua florece se o povo non a quere e non a cultiva. Ese é o principal patrimonio que ten o galego. Tivo antes, teno agora, estamos seguros de que, por medio das novas tecnoloxías, de novos impulsos, vai non ter moito máis no seu futuro. Dixéndolo antes moi claro alguén que non se dedica precisamente aos estudos lingüísticos, pero sí aos estudos estatísticos, como é Jorge Mira. O galego ten futuro e teno, ni máis ni menos, grazas ao povo galego que o conservou, que o preservou e que o vai proxectar cara a moitos anos máis. Moitas grazas por axudarnos a facelo. O carabel cando nace, todas as follas se estenden, non hai cousa máis humilde que o amor cando pretende. Ai, a la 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 la, ai, a la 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 la. Fala e baixo namorados que as pedras teñen oídos, amores disimulados sempre son os máis queridos. Ai, a la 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 la, ai, a la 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 la. Alaban abril e maio, alaban eses 2 meses, acabouse a conversiña.